As tecnologías da información e da comunicación cambiaron a sociedade e a economía. Hoxe en son fundamentais en todos os sectores e tamén no agrogandeiro. Disto son conscientes en Carballedo por este motivo mañá mártir 27 de dezembro está organizada unha charla alrededor deste asunto. Será na aula CEMIT do Concello e en colaboración co programa de voluntariado digital. A conferencia iniciarase ás 11:30 da mañá a cargo de José Manuel Campos Gerpe, experto na aplicación a Infobac que axuda na xestión das explotacións. Trátase dun programa que se instala de balde no ordenador e o cal se pode acceder dentro do teléfono móvil. Lembren, este martes 27 de decembro na aula cemido Concello de Carballedo, ás 11:30 da mañá, charla aberta sobre a TIC no sector agrogandeiro.